Unha muller con estrela, vermella, por suposto. Unha muller chea de luz. Decía fai uns días un experto en comunicación e liderado que analizou o debate, falaba dos distintos candidatos, que Ana Pontón era extraordinaria. E tiña razón, claro que sí, é extraordinaria. E decía que podría facer unha brillante carreira na política madrileña. Pois non vai facer carreira na política madrileña porque vai facer neste país, traballando por este país, defendendo este país. Somos un gran proxecto colectivo e temos unha gran líder ao fronte. É unha honra facer parte desta tripulación comandada por Ana Pontón Mondelo. Moitísimas grazas por estar sempre defendendo a Galiza e sempre defendendo a este país. Porque os importa. Porque eu son unha persoa que pensa que nada se fai sobre a individualidade, que todo se construe sobre o colectivo. E nos levamos en Galiza persoas diversas, construindo país, construindo conciencia nacional, porque para destruir xa nos chega a destrucción que nos trae o Partido Popular ao noso país. Este país necesita afecto, este país necesita xente en política que este para facer avanzar e para ser a voz que en moitas ocasións ninguén quere escoitar, esa voz galega e en galego, a voz das mulleres que traballan sin que ninguén nos defenda, a voz das persoas desaxuntadas, a voz, en definitiva, dun pobo que necesita unha organización como BNG. E digo isto tamén agradecéndolle inmensamente ao PCPG, a FOGA, ás persoas que non militan nesta organización, que nos acompañen neste camiño, porque o nacionalismo é vital para que Galiza teña futuro. Somos a esperanza deste país. Somos non só necesarios, imprescindibles, se queremos avanzar, progresar, modernizar. Porque nos non queremos aprender inglés para ser camareiros. Non queremos aprender inglés para estar na cola do paro. Queremos saber galego, inglés, alemán, chinés, para estar no mundo desde o que somos e decirles que existimos. Non para emigrar, non para servir, para ser un pobo digno que merece un futuro mellor. E nestes días de campaña foron moitas as emocións. A verdade que foron días moi intensos nos que recorrimos o país, pero recorrimos cun sorriso na boca, porque defender a Galiza é sempre agradável. E porque defender a alternativa do BNG é fácil, porque se defende soa, porque é o que necesita este país, claro que sí. Pedimos a moitas persoas que nos decían que recuperaran a ilusión, a esperanza, que estaban mirando para nós porque vían que estábamos nunha nova etapa, nun momento novo, nunha campaña na que se demostra que é fundamental que existan proxectos e alternativas sólidas, porque o día 25 é importante, pero 26 para gobernar necesitamos ter ideas, necesitamos saber que é o que vamos a hacer o día despois,
que haxa simpatía na campaña, pero é moito máis importante que a simpatía este traducida en votos ao BNG o próximo 25 de setembro, porque esa é a forza que pode mover o mundo, a forza que vai a facer cambiar o noso país. E o voto BNG é un voto para todas esas persoas que pensamos que é fundamental derrotar o Feijóo, pero que non chega con iso, porque para cambiar as cousas fai falta moito máis que un cambio de caras, fai falta un proxecto transformador que este disposto a dar os debates e os cambios necesarios para que en Galiza teñamos non só futuro, sino un presente de dignidade, para que a xente do noso país non teña tantos problemas para chegar a final de mes. Como pode decir o señor Feijóo que Galiza chega a final de mes cando a metade dos galegos e das galegas non o fan? Como pode decirnos que estamos mellor que hai 8 anos? Seguramente desde o coche oficial en Montepío a vida vese de color de rosa, pero en Vigo, nas zonas do paro, para a xente que está desafiuzada, para a xente que non ten traballo, a vida non é mellor neste momento. E nos temos por diante un reto importante. Queda moi pouco tempo nesta campaña. Quedan horas, minutos, e minutos son moito máis que en horas. E podemos aproveitalos, porque eu estou convencida de que aínda hoxe hai moitas persoas que non saben que van a facer o 25. E todas esas persoas teñen no Bloque Nacionalista Galego unha alternativa solvente. Unha alternativa que non pensa que a política é unha teleserie e que tampouco cree que Galiza pode convertirse nun xogo de tronos. Nos non llevamos a regalar unha vida extra ao señor Feijóo, como outros que nos veñen ahora a decir que importante derrotar a Rajoy non o fixeron no seu momento. O BNG non lle vai regalar unha vida extra ao señor Feijóo, porque nos importa este país. A nosa xente. E eu, o que estou absolutamente convencida é que os galegos e galegas somos mellores que Feijóo e de Rajoy. Que nos merecemos un goberno mellor que o que temos. Un goberno honrado, que non meta man. Un goberno que non lle minta a este país. E voxe, seguro que algún de alguna de vos tamén o fixo, leu as entrevistas de última hora. E había unha con un titular de Rajoy, que sabedes que votar Feijóo é como votar Rajoy, tanto monta, monta tanto. Nos decía que les foran contundentes contra a corrupción. Sí, sí, claro, a martelazos contra os discos duros de Bárcenas. Esa era a contundencia do Partido Popular contra a corrupción. Pero non necesitamos ir tan lonxe. Por desgracia, témolo aquí na Galiza tamén. Ou acaso foi Feijóo contundente con ese cacique 2.0 que se cree no dereito de utilizar as institucións e pedir sexo a cambio de traballo? Acaso iso non é corrupción e atacar os dereitos das mulheres? Cal foi a contundencia do señor Feijóo que se pasea con un acosador? Somos moito mellores que o señor Núñez Feijóo e temos dereito a un goberno que non lle minta a este país. Temos dereito a un goberno que non nos avergoñe, porque cando sae fora son por esas fotografías indecentes que demostran cal é a conciencia do señor Feijóo, cal é a súa ética e a súa moral. A nos gustanos máis cando o alcalde de Pontevedra sae fora porque ele portada, porque a cidade de Pontevedra é recoñecida a nivel internacional. Señor Feijóo, por as súas cosas honorables, o alcalde de Pontevedra por transformar esta cidade. Esa é a diferencia.
cargos institucionais saen porque temos proxecto, porque temos capacidade e porque somos capaces de transformar en positivo o noso país. E o 25 de setembro nos temos a oportunidade de recoller ese traballo que ten sementado o BNG, recoller a oportunidade de tantos concellos que son a envexa cando vamos por aí, concellos nacionalistas que cada un cas súas particularidades demostran que no BNG sí que temos proxecto, que sabemos facer as cousas e que podemos construir unha Galiza mellor. Unha Galiza mellor onde a nosa mocidade non teña que emigrar, onde as mulleres non teñamos os problemas que temos nestos momentos de desigualdade. Nos queremos unha Galiza viva, queremos unha Galiza que realmente aposte polo noso traballo, polo noso benestar, unha Galiza viva que cree emprego, con dereitos sociais e igualdade, e un país onde ninguén quede atrás. Eu sei que hai persoas defraudadas que mesmo están pensando se ir a votar. Pídolle a todo mundo que votase o que votase antes o 25 de setembro, confíe no Bloque Nacionalista Galego. Confíe nun BNG que sirve para construir a Galiza que queremos, a Galiza que soñamos. Temos todo por gañar, están as nosas mans. A partir do 25 de setembro podemos levar adiante esa Galiza na que queremos, esa Galiza coa que soñamos. Porque é curioso como se nos ten dito históricamente que o nacionalismo tiña, éramos nacionalistas porque tiñamos un problema de identidade, non? Isto é o que nos din normalmente os antinacionalistas. Eu sempre tive moi claro a miña identidade, son unha muller galega, sanluiseana, cero problemas, mais sempre din esto así como un mantra repetitivo para nós. E eu nas campañas sempre digo que se aprende moito. E aprendes moito tamén, mesmo, daquelas persoas que se presentan temos un directo en breve. non vos despistedes e de repente empezo a facer algo extraño. Porque en Galiza queremos construir esa Galiza viva que cree emprego, unha Galiza con dereitos, con dignidade, un país onde ninguén se quede atrás. E eu sei que hai moitas persoas que están neste momento pensando que van a votar ou si van a votar. Eu pídolle a todas esas persoas que o 25 de setembro voten polo Bloque Nacionalista Galego para que construamos esa Galiza que queremos e esa Galiza onde poder soñar. Está ao alcance das nosas mans e confiamos no que somos como galegos, como galegas, podemos construir o país que queremos, un país onde ninguén quede atrás, un país con igualdade, con liberdade, con solidaridade. Esa é a Galiza que defendemos desde o Bloque Nacionalista Galego. Sodes espectaculares. E volvemos agora a coller o fío do discurso. Pois ben, hai unha candidata que había moito tempo que non estaba por Galiza, pero non somos un pobo hospitalario, sempre estamos polo retorno, non? Esta é unha candidata da nova política, o sea, a versión laranxa do PP, non? Entón, dinos que non somos nacionalistas e que temos un grave problema de identidade. Entón, ela nunha entrevista que recomendo, se alguén tiña pensado ir a votar, recomendo que vexan esa entrevista nun programa de televisión. Preguntábanlle algo que de primeiro, eu estudiei en SB, era parvulitos, isto sería política de primeiro de parvulitos. Entón preguntábanlle,
¿É Galiza unha nación? Un país, perdón. ¿É Galiza, que ese me é difícil? ¿É Galiza un país? Entón, di, bueno, nos dicimos país para Galiza, para cousas que... Quero dicir, que non se chan unha nación ou un estado. Desde pequena, eu escoito dicir, judías do país. Somos dese tal, xa sabemos algo, non? Pois ben, nós que creemos e decimos sin ningún problema o que somos unha nación, un pobo, que temos dereito a un futuro mellor, tamén estamos aquí para decir que temos a oportunidade a partir do 25 de setembro de ter un proxecto de país, un goberno con ambición que vaya a máis. E que é fundamental que o nacionalismo teña un bo resultado nestas eleccións, porque fixadevos que curioso que nestos momentos en que se nos fala de que hai que cambiar as cousas, a única organización que fai as preguntas incómodas é o Bloque Nacionalista Galego. Porque nos preguntámonos por que temos que seguir con vías do século XIX e con trens que non teñen seguridade. Claro que non lo preguntamos. Por que iso é un problema? Por que, sin este Estado que dicen verdade e justiza, as víctimas do Albia siguen agardando justiza, verdade e unha comisión de investigación e, sobre todo, por que non se soluciona o problema de seguridade do noso ferrocarril? Temos que ser nós que leve a súa voz a Europa, como fixo Ana Miranda en este tema, dando a cara pola xente deste país. Como pode ser que desapareceran as caixas galegas, que se destinaran 8.000 millóns de euros, 8.000 millóns de euros que non nos vamos a gañar todos xuntos os que estamos aquí traballando toda a vida, e que ninguén este na cadea? Como pode ser que os directivos desas caixas sigan paseándose neste país como se foran señores de ben? Como pode ser que a justiza non investigue a venta fraudulenta de a banca que a venderon por 1.000 millóns e o primeiro ano ese empresario venezolano amigo de Feijóo xa obtuvo máis beneficios do que lle costou? Pero eso non é unha fraude, unha estafa legal? Pero non é. Pero de que estamos falando? Porque sí, neste país existe corrupción en B, pero tamén existe corrupción en A, a que está nos dogas, nos boes, como esa ilegal, inmoral prórroga de ENCE, que non é, que non vimos a permitir que siga contaminando a nosa vía durante 50 anos máis. Ou eu tamén me pregunto como é que todos os que nos falan de democracia, de acabar co poder das transnacionais, non se cuestionan algo tan sinxelo como é a estafa das eléctricas. Que curioso, a única organización que reclama unha tarifa eléctrica galega que realmente sirva para que a nosa enerxía desenvolva o país e non lle estemos regalando miles de millóns de euros en forma de kilovatios a empresas e o resto do Estado é o BNG. E non será porque esos partidos estatais ao final aspiran a sentarse nos consellos de administración desas eléctricas cando deixan de ser de servir a esa industria. Non será esa razón. E que hai máis revolucionario que para acabar coas portas giratorias madrileñas que desenchufar de la luz? Pois eso é o que queremos facer desde o Bloque Nacionalista Galego. Por certo, ao mellor non vos enterastedes, pero xa hai un concello onde os veciños e veciñas deste país, por primeira vez na historia,
se van a beneficiar directamente da producción de electricidade con unha tarifa máis barata. E o Concello de Mura se está gobernado polo BNG. Temos preguntas incómodas, pero temos respostas certeiras. E este país o que necesita son respostas. E nós, a partir do 25 de setembro, se nos dan a confianza, queremos facer que cambie a situación do noso país, que haxa oportunidades para xente nova, que haxa un goberno que defenda o sector naval, que haxa un goberno que defenda o sector pesqueiro, que haxa un goberno tamén que poña en cuestión a ilegal, vamos a ver si é, pero que poña en cuestión ese modelo de privatización da sanidade pública. Porque hai que rescatar o Hospital de Vigo, pero hai que facer algo que é tan importante, blindar que non se poda privatizar a sanidade, porque os que fixeron lei que permiten privatizar a sanidade, ahora son os que nos dicen que están en contra da privatización da sanidade. Eu teño a sensación de que estamos vivindo un momento importante para Galiza, que estas eleccións van a marcar o horizonte dos próximos anos e que nós, como galegos e galegas, tamén temos que tomar unha determinación. A historia de todos os países e de todos os movimentos políticos e sociais escríbese con valentía. E nos estamos nunha senda e nun camiño onde houve moitas mulleres e moitos homes valentes no seu momento que entendían que a solución para os problemas de Galiza partía porque realmente nos puidéramos gobernar como galegos e como galegas, sen dependencias nin sucursalismos. Pero a nosa loita é unha loita que nos conecta con moitos povos e con moitas reivindicacións do mundo. Nesta campaña falamos en algunha ocasión sobre a figura dunha muller recoñecida a nivel internacional como é Rosa Parks, que era unha muller negra, activista dos dereitos civis en contra da segregación. Esta muller un día decidiu que non aceptaba leis injustas, decidiu que ela non tiña por que erguerse do autobús para que se sentara un señor branco. Na Galiza tamén temos as nosas Rosas Parks. As nosas Rosas Parks son mulleres que no seu tempo tamén desafiaron as normas, das que non somos herdeiras, mulleres como Rosalía, como María Miramontes, como Marcela e Elisa, como as guerrilleiras, como as Marías, como as mulleres que loitaron contra o franquismo, como as mulleres de Vigo, que no ano 1920 na Conserva fixeron unha grande forma que movilizou a todo o país. O nacionalismo é tamén ese movimento de rebeldía, porque a justiza non é cumprir leis indecentes, a justiza é actuar conforme á humanidade. E nos estamos nun momento no que temos que escoller camiño. Temos que escoller o camiño que queremos para os próximos anos. Eu estou convencida de que hai moitas galegas e moitos galegos que están desexosos de que o 25 de setembro podamos abrir ese tempo novo do que levamos falado nesta campaña. Para iso é fundamental que no pouco tempo que queda movamos os votos indecisos, os votos desas persoas que dubidan para a candidatura do BNG. Que o fagamos con entusiasmo, con alegría, petándolle a xente no corazón. Porque nos vivimos nun país que, a pesar de todo, ese país, esa nación, latexa no corazón das persoas. E o que temos que ter é habilidade, a ousadía e, sobre todo, a honestidade de ir e coller esa xente da man. Que ninguén se quede na casa por resignación ou porque pensa que as cousas non poden mudar. Tede a confianza,
que da man do BNG faremos o posible e o imposible para que os galegos e galegas saiamos adiante, porque somos un pobo rico, traballador, con potencial, con capacidade, con xente maravillosa. Ese é o noso país, con el por diante, podemos facer todo. Ás veces queren facernos pensar que cambiar as cousas é moi difícil. Pero a base para poder empezar a cambiar as cousas no colectivo e no individual sempre é a confianza nun mesmo, a confianza nunha mesma. Si como galegos e galegas confiamos no noso propio país, si confiamos nas nosas forzas propias, si confiamos en todo o que podemos facer se tomamos as rendas do noso destino, eu digo vos que vamos a acertar, que vamos a avanzar, que vamos a modernizar Galiza e que faremos non só que retornen os que marcharon, sino que sexamos terra da acollida. Moito ánimo, sodes o mellor deste país, somos a esperanza para que haxa un cambio. Adiante!